Radio Ramalloseiras. Radio Escolar, Radio Escolar. Especial xornada audiovisual de Radio Escolar. Ponte nas ondas, as mans do son. Entrevistamos a artesán tense de instrumentos tradicionais, Iago Salgado. Bo día a todas e todos. Benvidos e benvidas a un novo programa de Radio Ramalloseiros. Hoxe, retransmitindo dende os estudos de radio da Facultade de Xornalismo na Universidade de Santiago de Compostela. No faladoiro estaremos Sabela, Román, Julia, Brais e Emma, en representación do alumnado de sexto de Educación Primaria do CEI Plurilingüe de Ramallosa. Pero participarán tamén no programa unha representación de alumnos de terceiro e cuarto de primaria e ata un alumno de Educación Infantil de 3 anos, que xa veredes como lle pega o tamboril. E no control técnico acompañáranos unha representación do alumnado desta Facultade de Xornalismo, José Ramón Fernández e Raúl Silva. Tamén nos acompañan os nosos mestres, Fran, Irene, Carla e Óscar. E xunto a eles está Xosé Manuel, compañeiro de Ponte nas Ondas. E por último, o noso convidado de luxo, Iago Salgado, músico artesán tense de instrumentos tradicionais galegos. Benvido, Iago, e grazas por acompañarnos hoxe aquí nun día tan importante para todos nós. Pois moi bons días e encantado de estar aquí, un placer e moitas gracias a vos por convidarme. O prazer é noso, Iago, pois o programa, como sempre, estará cargado de música en directo tamén. Desta volta, tapando ese grupo de gaiteiros ramalloseiros e de todo o nuevo existente do programa que cantará unha peciña que creamos expresamente para Ponte nas Ondas. Así é, non podíamos faltar os cantareiros e pandereteiras da Ramallosa. Pois agora sí, mergullámonos totalmente na música tradicional e no patrimonio inmaterial con o noso convidado de luxo, un ramalloseiro de pedigrí, que tamén foi alumno do CEIP da Ramallosa. E que mellor maneira de arrancarnos co bloque 1, ao son da nosa música en directo. Presentamos aos nosos gaiteiros ramalloseiros, grupo composto por Pablo e Dani, gaiteiros, Izan e Iker, tambolireiros, Martín ao bombo, Carla, Uxía, Claudia e Lúa, pandereteiras, e Raúl, Martín, Elsa e Pablo, os nosos ukelelistas. Interpretarán o pase dobre de Cabezudos. Adiante, compañeiros! Bloque 1. Comezo e traxectoria. Iago, para comenzar, como naceu a túa paixón polos instrumentos tradicionais galegos? Houve algún momento clave? Pois a verdad que gracias á miña familia sempre estive moi ligado ao que é a música tradicional. Pois nas festas, xa desde que eu era pequeno, nas festas ou comidas familiares sempre había música tradicional. O meu tío tocaba gaita, meu pai o tambor, miña nai e miña irmán a pandeireta. Entón, eso, sempre estuve moi ligado á música tradicional. E eu, bueno, de pequeno xa empecé a tocar tambor, tocaba algo a flauta travesera. Despois abandonei un pouco, pero retomei outra vez
que foi creo a clave cando empecé a traballar con 17, 18 anos de artesán. Aí retomei de verdade o que é a música tradicional. Que bonito. Entón xa che ven de moi novo. Lembras cando fixeses o teu primeiro instrumento? Como foi esa experiencia? Pois a verdad non sabría dicir cal foi o instrumento que fixen completo para min, porque, bueno, eu empecé traballando con meu tío Oli, que el fai instrumentos de vento, fai gaitas e frautas, e claro, empecé axudándolle a el no taller, e claro, ao principio non sabía moito do oficio, entonces axudáballe, facía partes dos procesos, dos instrumentos, e creo que o primeiro instrumento que fixen debe ser unha gaita, xa cando tiña os coñecementos necesarios, fixen unha gaita completa para min. Seguro que non foi doado ao principio. Que che levou a decidirte por este oficio? Foi unha decisión clara ou fuches pouco a pouco madurando a idea? Pois a verdad foi un pouco de casualidade, porque como decía, empecé traballando con meu tío, bueno, eu daquela estaba facendo bachiller e non sabía moi ben o que quería estudiar, e xusto nese momento meu tío pois tiña moito traballo no seu taller e dixeme, bueno, pois se non sabes que facer, vente por aquí a axudarme, e pois dixenlle que sí, empecé ali no seu taller a axudar e a aprender un pouco o oficio, e a verdad estuve 2 anos con el ali traballando, despois fixen eu algún curso pola miña conta e a verdad que ata hoxe. Claro, ás veces as vocacións van medrando co tempo. Sendo exalumno do noso cole, crees que aquí no noso cole estamos sementando ese interés pola música tradicional? Pois a verdade é que sí, creo que sí, que estáse facendo un traballo moi bo no cole da Ramallosa, porque ao final é unha maneira de que os nenos e os rapaces pois poidan coñecer e se introduzan no que é a nosa música tradicional. Que orgullo para nós escoitar iso. E a ti, que persoas te marcaron para escoller este camiño profesionalmente? Pois, como dixen antes, bueno, a miña familia en xeral, todos sempre desde pequeno estuve ligado a que é a música tradicional, pero bueno, si teño que, a verdad que a persoa que me marcou realmente para estar neste oficio é o meu tío Oli. Pois con estas fermosas vivencias, pechamos xa se che parece este bloque, para adentrarnos máis no teu oficio. Bloque 2. Oficio de artesán. Moito alumnado do noso centro toca a través do proxecto Ramallosa Musical, da área de educación musical, con pandeiretas que saen das túas mans. Podes poñernos algún exemplo de outros instrumentos que soen pediche? Pois sí, a ver, as pandeiretas ao final son os instrumentos que máis salen do taller porque, bueno, son os máis accesibles e os máis económicos, digamos, pero, bueno, de percusión en xeral, a verdad, fago moitos tambores, bombos, pandeiros, pandeiras, e despois tamén fago instrumentos de corda, como zanfonas, e fago reproduccións de instrumentos antigos, fixen algún do Pórtico da Gloria, da Catedral de Santiago. Bueno, esos son un pouco os instrumentos que fago. Seguro que moitos dos que escoitamos hoxe son das túas mans. Cantas horas pode levar facer un instrumento desde cero? Pois a verdad que é un pouco difícil decir canto leva facer un instrumento exactamente, porque ao final, desde que vas a comprar a madeira ou serrar un tablón ata que acabas o instrumento por completo, son moitos procesos diferentes e que non se poden facer nun día, digamos, sempre hai que procesos que hai que deixar secar ou eso, que non podes traballar todo no mesmo día. Pero, pois, ao final, desde unha pandeireta que igual son entre 4 ou 5 horas de traballo totales ata unha zanfona que poden ser máis de 200 horas de traballo. Vaya, non imaginábamos que levase tanto traballo. Que materiais utilizas? Segues técnicas tradicionais? Pois materiais, por exemplo, madeiras, intento utilizar sempre madeiras do país, madeiras galegas, e pois para percusión as que máis uso son piñeiro, nogueira, freixo, cerdeira,
Despois, por exemplo, as pieles das pandeiretas ou dos tambores suelen ser de pel de cabra ou de cabrito ou de ovella. E, pois, técnicas tradicionais, si, usanse técnicas tradicionais. Eu, por exemplo, pois, para doblar a madeira, que doblase o que se necesita é humidade e calor, entón eu o que fago é mollar a madeira, meto en auga primeiro e, bueno, teño uns moldes de ferro cas medidas das pandeiretas e dos tambores, dos bombos, e esos moldes de ferro esquento cun soplete hasta que teñen así bastante calor, e neses propio molde cunhas torniquetas vou doblando a madeira que previamente está humedecida e mollada, e así doblo, e é unha técnica bastante tradicional. É increíble que se manteñan esas técnicas de antes. É difícil aprender este oficio? Hai xente nova interesada? Bueno, difícil, non diría difícil, pero tampouco fácil. É como todo, ao final, se che gusta algo, pois é moito máis fácil, máis doado aprender, e sí que é un oficio que che ten que gustar. Entonces, bueno, eso, é fácil se che gusta. E despois, sí, creo que hai moita xente nova interesada, sobre todo aquí en Galicia, que creo que é un lugar bastante especial para isto. Oxalá xa máis xente que siga o teu camiño. E que é o máis complicado e o máis bonito de ser artesán? Pois non sabría decir moi ben, a verdad. Creo que o máis complicado seguramente ter paciencia, moita paciencia, porque é un traballo delicado no que non podes querer adiantarte as cousas. Entón, sí, seguramente ter moita paciencia é complicado. E o máis bonito, pois, seguramente, bueno, a min estar no taller traballando a madeira encántame, disfruto. E despois, pois, bueno, pois, cando un cliente ven polo instrumento e marcha contento, que disfruta con el, pois é moi bonito. Quédanos claro que é un traballo de moito valor. E creo que é o momento ideal para cantarmos esa peza xuntos adicada a todas as pandeireteiras e pandeireteiros. É unha adaptación dunha peza tradicional, o paso, creada na área de educación musical, con moito cariño para Ponte nas Ondas. Pois sentímonos orgullosos de sernos un centro modelo Ponte nas Ondas, de ser nomeados como Patrimonio da Humanidade polo UNESCO, da que somos entidade consultora. É exemplo número 1 a nivel mundial no registro de boas prácticas educativas. Dentro música, compañeiros! Aquí a mí, axúdame aquí a mí. Eu a tengo de axudar dunha masa que comí. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. 30 anos de camiño, Ponte nas Ondas soando. Conectando, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la
merece seguir viva y medrar. Ay, la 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 la, ay, la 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 la, ay, la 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 la, la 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 la. ¡Ramallosa! Fin de la canción. Es que yo tengo mucho nervio. Toma, Ramón. Bloque 3. Patrimonio e cultura. Iago, que importancia crees que ten conservar o noso patrimonio cultural inmaterial? Pois a verdad que sempre é moi importante porque, bueno, creo que a historia e a identidade dun pobo é unha forma de transmisión de coñecementos, unha forma de conectar entre a xente e, bueno, é conservar algo que forma parte de nós como pobo. Como ben dis, é parte do que somos. Crees que a música tradicional sigue viva entre xente nova? Pois sí, creo que está moi viva, a verdad. Nas asociacións e escolas tradicionais, aquí en Galicia creo que se fai moi bons traballos. E, bueno, como decía antes, Galicia creo que é un lugar bastante especial para, bueno, para unha cultura e unha música tradicional. E a verdad que hai moitos rapaces que tocan, bailan ou, bueno, que están conectados de alguna maneira ca nosa música tradicional. Pois sí, Iago, nós seguiremos intentando poñernos o grande área dentro do CEIP da Ramallosa. Que papel crees que teñen ou deberían ter os colexios neste traballo de conservación? Pois seguramente se debería de ensinar máis nos colexios, porque ao final é unha maneira de que os rapaces, os nenos, poidan coñecer e introducirse máis facilmente no que é a música tradicional, como facedes no cole da Ramallosa. A verdade, no noso cole mimámolo moito, temos sorte. Sabemos que coñeces o proxecto Punta nas Ondas. Que che parece esta iniciativa? Con máis de 30 anos de traballo a prol da implantación da radio escolar como ferramenta pedagóxica e do cuidado do noso patrimonio material. Pois a verdad creo que está moi ben, porque, bueno, creo que une un pouco tradición con tecnoloxía, por exemplo, une culturas igual como a galega e a portuguesa, que, bueno, son diferentes pero moi parecidas. E, bueno, creo que é unha maneira bastante chula e bonita de dar a coñecer e conservar o noso patrimonio. Grazas, Iago. A nós encántanos participar nel. Que lle dirías a un neno ou nena que aínda non coñece a nosa música tradicional? Pois non sei, a verdad que é difícil, pero bueno, diríalle que a escoite, que baile, que probe a tocar algún instrumento, se pode. Ao final, bueno, hai que vivila e sentila, e unha vez que a vives, se che gusta, pois xa vas a querer coñecer máis. Pois xa sabedes, como ben di Iago, hai que escoitala e vivila. Bloque 4. Experiencia persoal e futuro. Como foi para ti volver ao cole agora como convidado? Pois moi bonito, a verdad, teño moi bons recordos do cole. Pero bueno, creo que, aínda que desde que me marchei do cole, creo que sempre seguín de alguna maneira un pouco ligado ao colexio da Ramallosa. Ten que ser unha sensación moi especial. Que sentes ao ver recoñecido o teu traballo no teu propio concello? Pois moito orgullo, sí, porque, bueno, en Teo, a final, temos, creo, unha potencia bastante importante de talleres artesanais, non só de instrumentos, que tamén, que creo que hai 4 ou 5 obradoiros de construción de instrumentos só en Teo.
pero aparte de eso, de talleres de instrumentos, hai pois de xoiería, carpintería, e de feito, bueno, levamos un ano máis ou menos cunha asociación de artesáns, Arteneo chámase, artesáns de Teo, e a verdad que en Teo hai moita potencia. Iso é todo un orgullo. Tes algún proxecto ou soño de futuro relacionado co teu oficio? Pois sí, sempre hai proxectos, pois desde, bueno, os instrumentos que xa fago, pois innovar un pouco, pois melloralos, facerlle algún cambio que penso que vaya mellor, e pois tamén facer algún instrumento novo. Levo varios anos intentando quero facer algunha guitarra eléctrica ou algunha cousa así. Entón, sí, sempre hai algún proxecto. E soño de futuro, pois, bueno, poder seguir vivindo desto, que me encanta, e outro, pois, seguramente ter un obradoiro conxunto co meu tío Oli. Seguro que che irá xeneal. Gustaríache ensinar este oficio ás novas xeracións? Pois a verdad que non estaría mal, é unha idea, unha posibilidade de futuro, sí. Creo que necesito bastante máis tempo para poder facer algo así, pero a verdad que ensiñarlle oficio a alguén, a nova xeración, sería bonito, sí. Sería unha gran oportunidade para sementar e aprendermos. Estamos achegándonos ao final da entrevista. Imos coa última pregunta. Que significa para ti manter viva unha tradición? Pois sería manter e transmitir pois unhas costumes, unhas prácticas, unhas tradicións culturais, e pois non deixar que unha identidade ou parte dunha identidade dun pobo poida morrer. Que importante o que dis, pois danos moita peniña, pero temos que ir rematando o programa. Lembrade, coidemos e compartamos a nosa cultura como un tesouro. E así, queremos rematar o programa, convidándote a tocar unha peciña co noso grupo tradicional, os gaiteiros ramalloseiros. Animaste? Por suposto, claro que sí. Julia, por favor.
Moitas grazas, Iago. A túa labor é fundamental para preservar as nosas tradicións e dar vida á nosa lingua, cultura, música tradicional e sentimentos, sementando ao fin o amor polo noso. Iago, que as túas mans sigan a esculpir patrimonio a través da alma dos teus instrumentos. Thank you.